Un amago ao resultado dos cadetes nesta xornada. Os chantadinos acabaron perdendo cun gol en contra no tempo engadido. Podería ser o primeiro punto fora da casa e ante un rival moi difícil como é o Pabellón B, que está en posto de playoff, pero un erro defensivo deixou sen premio ao de Juan. Comezamos mal, a verdade é que a primeira metade non me gustou moito o traballo do equipo, non se pode reprochar falta de ganas, pero sí que non estuvemos ben situados no terreo de xogo. Eles foron bastante superiores e dispuxeron de moitas ocasións, pero bueno, paradoxicamente, gracias ás intervencións do noso porteiro Álex e a falta de puntería, non conseguiron adiantarse hasta faltando 3 minutos po descanso, co cal fomos 1-0. Despois, ao principio da segunda metade, o partido seguiu un poquinho igual e fixeron o 2-0, que parecía que xa encarrilaba o encontro, pero curiosamente a partir daí pois empezamos a fazer as cousas como as tiñamos que facer, empezamos a estar mellor defensivamente, a seguir con perigo a contra, conseguimos recortar distancias por medio de Rubén a falta dun cuarto de hora, despois tivemos dúas ocasións de José Luis e Pobis que parou o porteiro deles, e faltaban 3 minutos, pois Pobis fixo empate, e cando xa aparecía que o partido pois iba a rematar en empate, por fin conseguir un puntiño fora da casa, pois no tempo engadido, nun erro defensivo noso, conseguiron o 3-2 definitivo, e bueno, pois volvémonos de vacío para chantada. Os cadetes foron medrando como equipo dende o comezo desta tempada na que o conxunto prácticamente se construiu de cero, pero aínda lles falta algo máis de traballo para que os resultados sexan máis favorables. Os tres encontros que restan desta fase poden ser bons para seguir aprendendo, según Juan. Agora quedan os tres equipos pois un boquinho máis da nosa liga, da parte baixa da clasificación, pero bueno, como xa sabemos esta tempada pois os resultados estamos deixando un boquinho de lado, e o que me importa é a progresión do equipo. De feito, xa nos enfrontamos os cinco primeiros, nas primeiras xornadas Bosco e Ponteurense golearonos, e agora pois nos últimos encontros ante Rúa, Pabellón e Barco non empatamos, dous perdemos dun gol, co cal creo que se está vendo que estamos progresando, pero creo que debemos seguir facendo e todavía quizás a un ritmo maior. E bueno, estes tres partidos que quedan de primeira fase deberían servirnos para rematar e estabilizar un poquinho o equipo.